Empezamos cun acordo da Consellería de Presidencia, ten que ver con actuacións, moitas que está facendo a Xunta de Galicia na cidade de Vigo, actuacións ademais importantes de calado. Esta ten que ver con reutilización dun edificio, antigos xulgados de Vigo, un dos edificios que agora se vai adicar, darlle unha segunda vida ao servicio da cidade, cubrindo ademais unha carencia detectada no Concello de Vigo, posto de manifesto por moitas asociacións que decían que non tiñan un local para poder reunirse. Esta actuación, esta necesidade, xa foi coberta pola Xunta de Galicia noutras cidades, por exemplo, o espazo Amizar na Coruña, o edificio Benito Corval en Pontevedra, e agora daremos solución tamén ás necesidades de Vigo neste eido, aprobando, como se fixemos, a licitación das obras que permitan rehabilitar os antigos xulgados da Rúa Lalín de Vigo e destinar este edificio ás entidades sociais da cidade. Saben que se está dedicando a un centro sanitario, Olimpia Valencia, e o outro edificio, o que é o seto deste acordo, de licitación dunhas obras por 19,4 millóns de euros. 13.000 metros cuadrados, 6 plantas, como digo, destinado a asociacións que agora mesmo non teñen un local en Vigo onde desenvolver a súa actividade ou queren mellorar este local e que terán a súa disposición. Haberá unha sala de exposicións, un auditorio con 400 prazas, espacios para reunións e ensaios, cafetería, sala de lactancia. Bueno, a previsión é comenzar as obras, o proxecto se está redactado antes de que finalice o ano, e o prazo de execución está fixado en 16 meses. Por lo tanto, en menos de 2 anos, as asociacións de Vigo, de todo tipo, terán este edificio a súa disposición con esta nova vida que se vai dar a un dos antigos edificios dos xulgados de Vigo, que ahora, como saben, están todos na nova cidade de Xustiza de Vigo.